O final dos vídeos do xornal semanal coincideu coa chegada de Damián Cortés á dirección de Radio Estrada. Por iso, gravamos unha entrevista que non podemos emitir íntegra por cuestión de tempo. Por iso, aquí teñen a entrevista completa a Damián Cortés. Bos días. Que tal? Como estamos? Como chegas aquí agora a Radio Estrada? Bueno, pois, mira, eu xa traballar aquí en Radio Estrada fai uns anos. No seu momento marchei por voluntad propia para intentar medrar profesionalmente, para aprender outras cousas, para facer máis cousas, e de feito foi cando empecé a dobrar máis de forma máis asidua, non? Porque eu antes pois facía dobraxe ao mellor 1 a 2 veces por semana, entón ao deixar a radio pois xa me dediquei máis íntegramente a iso, non? A dobrar para, bueno, tanto en galego como en castelán, sobre todo últimamente en castelán, que é o que máis se dobra en Galicia, e despois tamén para, bueno, pois ofrecerame, eu xa estaba traballando no Bamboleo co finado Piñeiro, bueno, foi un pouco salir de aquí para facer outras cousas, para rodearme de outros profesionais e coller máis experiencia noutros campos. Entonces, bueno, deixei a radio por outros traballos no audiovisual que me gusta moito, que era o que che dicía a ti antes un pouco, que os que traballamos no audiovisual non traballamos habitualmente só nunha cousa, senón que facemos 3 ou 4 cousas ao mesmo tempo, non? Os meus amigos sempre flipan, sempre din, ti non paras. Pero é que estou acostumbrado, non? O audiovisual tristemente non está pagado que digas ti dunha maneira espléndida, foron tempos, non? Entón tens que dedicarte a 3 ou 4 cousas, saber facer 3 ou 4 cousas para poder levar un sueldo a casa. Bueno, o conto foi, volvendo á tua pregunta, o conto foi que fai unhas semanas o alcalde da Estrada, Gonzalo, pois comentou unha situación de que Pepe se xubilaba e que, como eu sempre estaba moi pendente da radio e estaba sempre moi interesado por como estaba a radio, porque eu seguía escoitando Radio Estrada e falaba cos compañeiros da radio e tal, cando me propuxeron, a verdade que me pareceu un reto moi bonito. Pepe Rodríguez deixou a radio pois asentada, non? Pero temos moito traballo por diante por facer, si queremos darlle un puntiño máis, que creo que podemos, porque os profesionais da radio son espectaculares. Pablo García é un máquina, leva 3 anos traballando na xestión dun software que pronto, dentro de pouco, imos implementar aquí na radio, que nos fai falta. Iso é un traballazo que fixo Pablo durante estes 3 últimos anos. Fran Campos leva o informativo prácticamente, ata agora levaba con Pepe Rodríguez, pero prácticamente facendo labores moi importantes dentro do propio informativo de Radio Estrada, que é un dos puntos importantes da emisora, no canto a información local e comarcal, cultural, deportiva. Rafa, o comercial, que quedou no sitio de Xosé Manuel Márquez, está facendo un traballazo. Eu cando cheguei e me contou tudo o que estaba facendo, a verdade é que me gustou moito. Entón, cando me propuxeron volver para a radio, asumindo labores de dirección, que non é máis que aguantar os paus dos compañeros e aguantar os paus do Concello, non se trata de outra cosa, e de xestionar o grupo un pouco e intentar ter a todo o mundo motivado, que faga o que lle gusta, porque parece unha tontería, pero é moi importante en radio facer o que che gusta, porque se faz o que che gusta, sale ben, e se sale ben, a xente que está escoitando na radio disfruta, non? Entón, bueno, en definitiva, que eu falo moito, xa me cortarás, cando me ofreceron vir para aquí, eu puxen unhas condicións que se me aceptaron, entre elas era respetar a plantilla actual, porque eu creo neles, porque os levo escoitando moitos anos e son grandísimos profesionais. Entonces, bueno, pois é un reto moi bonito. Hai unha canción que me gusta moito, que é dun grupo que se chama Lawrence, que se chama, a canción, eu de inglés vou moi mal, estou estudando, pero de pronuncia vou moi mal. É My First Real Love, o meu primeiro gran amor, e a radio foi o meu primeiro gran amor. Pode parecer unha pose, pero non, é certo, tamén a radio non mo todo. Entonces, pois, cando che dan a oportunidade de devolverlle a tua nai profesional todo o que aprendiches, bueno, pois embarqueime, dixen,
vamos a intentalo, a ver que pasa. E cales van ser os piares nos que se asenten a tua dirección? Bueno, en primeiro lugar, eu que quero é facer, hai que facer unha puntualización. Cando eu estaba na emisora éramos 10 traballadores. Creo, se non me equivoco, que chegamos a ser 12. A día de hoxe somos 5. Por tanto, aquelas épocas douradas de Radio Estrada, da época dos anos 2000, con picos de 90.000 ointes, 10 personas traballando na radio, vai ser moi complicado repetilas, vamos a intentar, pero vai ser moi complicado. Pero sí que me gustaría, na medida posible, en primeiro lugar, arrancar unha nova temporada en setembro. Agora vamos a pasar o brao pois coas directrices do anterior director, porque creo que é lógico respetar ese traballo. Vamos a aguantar coa programación que tiña diseñada Pepe Rodríguez ata setembro, e coa volta ao cole vamos a facer unha nova programación. A miña intención é facer un programa despertador que faga a comunidade coa xente que vai para o traballo, coa xente, cos rapaces que van para o instituto, que van para o colexio. Despois gustaríame facer un magazín de 3 horas, dende as 10 ata a 1, magazín potente, onde toda a xente da radio, todos os locutores da radio fagan sinergias para poder darlle voces ao magazín, a parte de todos os colaboradores que xa hai na radio, que me gustaría, ainda non falei con eles porque non tengo tempo, pero que me gustaría que seguiran colaborando, porque gusta moito o traballo de todos. Non os vou a nomear porque me vai quedar alguén atrás fijo, pero é un traballo que tamén me gusta. Entonces, que eso, quero facer un programa despertador que faga comunidade, quero facer un magazín que aglutine a todas as voces da radio, quero facer un informativo potente, exactamente igual que se está facendo, pero bueno, dándolle un lavado de cara, e despois pola tarde dedicarnos a musicais. Non vou inventar nada, Radio Estrada xa funcionou así. A diferencia é que en outras épocas funcionaba con 10, 12 traballadores e agora ten que funcionar con 5. Pero non é só Radio Estrada, é unha tónica que se repite en todas as emisoras, incluso nas grandes. Reducción de personal, entonces hai que lidiar, como digo, hai que lidiar con eso. Gustaríame que tanto a cultura como o deporte na Estrada, que se non mal non me engano, na Estrada hai 40 clubs deportivos federados, creo que agora mesmo están atendidos, pero non como a mí me gustaría. Me gustaría facer un programa deportivo dunha hora de duración todos os días, ás 3 da tarde, creo que é un horario máis oportuno. E despois, estamos coitando aí de fondo a Pablo Chicha, se poderamos girar a cama, está aí, non sei, está bailando na silla, é un espectáculo este hombre. Unha das miñas intencións era poñer unha cámara e emitir por YouTube, porque por YouTube podemos emitir en directos, non? Porque ver as caras que pon Pablo Chiches e como baila, como interactúa ca xente, é un espectáculo. Mira, eu decía o outro día que a diferencia de triunfar no audiovisual está en que moitos facemos audiovisual, radio, ou no teu caso o teu xornal digital, facemos o noso traballo dende a Estrada e outros fan o seu traballo dende Madrid ou Barcelona. Dende Madrid ou Barcelona é máis fácil triunfar. Pero se conseguimos vivir do noso traballo na Estrada, ti do teu, nós do noso, podemos atender todas as noticias ou toda a información que veña cultural, deportiva, social, política na nosa zona, e podemos darlle á xente da Estrada e comarca o que necesita. Eu creo que eso é triunfar, se somos capaces de vivir do noso traballo e facelo dignamente. E moitas veces con poucos medios. Con moi poucos medios. A xente non sei se o sabe, Rubí, ti estás aquí con 2 móviles e 2 micros, e con eso tira millas. En moitas horas, cantas horas lle dedicas? Ahora vou pasar a fazer unha entrevista. Cantas horas lle dedicas á página web? Non sei, empezo pola mañá e acabo pola noite. Claro, empezas pola mañá e acabas pola noite. É moi complicado. Despois, supoño que, porque a nos pásanos, supoño que será moi complicado o tema de que te atendan, porque oye, quero facerche unha entrevista, non sei que, ui, si, espera, non sei que, vou conducindo, non sei que, no noso caso é complicado. De feito, onte para facer o informativo, Fran Campos e máis eu,
que yo estive botando unha man. Ás 12, a 1 menos 5 ainda estábamos facendo unha grabación, pero iso é o diario, né? Así que non sabes, volvendo á conversación, non sabes cantas horas dedicas. Deberías de contalas. Deberías de contalas. Xa só para un xornal semanal normal, xa estuve montando antes contas, mínimo son 6 horas a semana. Creo chover. Mínimo. Creo chover. E daí imos sempre diante para diante. Máis para arriba, claro. Por exemplo, isto é sempre máis horas. Claro, porque hai que editar, hai que cortar. É un especial pola Rapa das Bestas. Claro. Bueno, pues enhorabuena, eu quería decir, aproveito públicamente para decir que sigo o traballo de Rubi desde fai tempo, me pareceme un traballazo que unha persona un chaval de 18, perdón, por chaval, pero un rapaz de 18 anos se dedique a isto, cando outros están facendo outra cosa, que con todas as horas que leva, con toda a aplicación que leva e co gasto de material, porque hai 2 trípodes que costarían o que os costarían, e hai 2 móviles que, pero xa verás que non quedas aí, que vas a querer un trípode máis grande, unha luz máis grande, un micro mellor, esas cosas todas. Nada, pues encantado de recibirte. Igualmente.